Mismo que vamos agora, pero con chetos. Para que vexades a diferencia, eh? Aquí nin me vou molestar en liberar o resto. Hostias. Ah, sí. Nin me vou molestar en liberar o resto. E rapidamente o que vou facer é ale manpower. Só estes dous, non vou facer nin a diplo, nin lles nada. Só estes dous. Co cal, train aquí, 24. Comezamos facendo isto e isto. Convoios, sí. Desto e desto. Vale. Funciona? Ah, sí. Industrial effort. Esto non nos preocupa porque temos ale. De feito, outro ale, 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 ale. E 100k de todo. Fácil, non? Pois eso. E ahora esto todo... Mira, si vou poñer a diplo. Que non quero esperar o tempo que tería que esperar. Mira, Yes Man tamén, que queremos ver a diferencia. Entonces, construction... Ok, e agora esto, ok. Agora, vamos poñer comunista. Ahora vamos ir comunistas, pa que vexades a bandeira. E desto de construcción. Vale. Vale, isto xa están a punto de saír. Perfecto. Entón, pum, pum. 2, 3, 4, 5, 6. Promote. É que tamén van moito mellor de calidad, sabes? Entonces, notas. Jubile este, construcción outra vez. Vale. E os siguientes xa están casi. Si, é que así dá gusto. De feito, vou treinar destes. Xup, xup. De político, discurso político. Vale. Más infraestructura. Están en guerra civil. Debería aproveitar xa mismo para atacar. Entón, estes aquí. E asignámoslle esta. Baixámonos outros 11. Perfecto, 24. E outros 22, vale. Entón, agora esto párate e esto... Ah, claro. No, está. Vamos facer tal que así e así. E declaramos guerra contra estes. Detalles, armamento. Vale. Como vedes, reventamos con todas as armaduras, con todo o equipamento, todo, reventamos, realmente, reventamos. Vamos ter que limpar o norte de republicanos. Suena un pouco mal, suena un pouco facha, pero... A ver, sí que é facha, pero é por Galicia, pensemos neso. Vale. Vale, entón, según facemos esto, facemos esto. Pum. Lejar, pobriño. Pum, Ok. E agora declaramos guerra a estes malditos. E reventámolo, pero dunha maneira. Boom. Reventada. Agora, como non puxen foco histórico, están pasando cousas raras, pero bueno. Imaxinade que puxera. Que non estuveran pasando cousas raras. Vale. Realmente así. Pa acabar rapidito. Desta forma, acabamos rápido. Non hai tempo que perder, sí. Quen pensan que ganou? Republicanos. De nada, republicanos, por facer que gañarades. De nada. Agora sí, vades perder, claro. Pero. Non me deis as gracias nin nada, eh. Si vos vai. Si vos vai. Barcelona, veña... Perfecto. Que lle fago a esto? Todos os estados españoles. E agora vamos por Portugal. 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 Ok. Ok. Xa estaría. Comuna francesa. Declarar guerra. Vale. Xa estades. Pois como vedes esta forma de xogar é moito máis divertida que o modo Iron Man. Porque de momento... Esto tamén é meu, non? Sí. Crear un military junta. Ok. De momento non estamos acostumbrados a... Estamos acostumbrados. Ao non estar acostumbrado, ao non saber xogar ben, non o vas pasar ben. É moito mellor. Vamos facer unha facción con este amigo. Create faction. Imperio. No. A esfera celta. Irouse rapidamente, non? Sí. Este quere estar na esfera celta. Ok, e este quere estar na esfera celta. Non quere. Bueno. Ai, pois chamei a Alemaña por se os necesitaba, pero que va, tío. A lo menos polo que estou vendo agora. Os Pirineos era a zona máis difícil. Porque este xogo sí que ten en conta o terreo e tal. Pero é que estamos reventando, a verdad? E se vexo que a cousa se pon malita, chamo a estes deste lado e xa está. Creo que se está poñendo ahora a cousa malita, entonces call to arms. Xa, que pasa? Que ahora somos inimigos da Unión Soviética. Bastante dura esa. Invitar a facción. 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 Entonces ahora a facción luce tal que así. Invitar a facción. Esta na facción, esta na facción. Invitar a unha facción. E invitar a facción. Este invitar a facción tamén. Pois nada. Segunda Guerra Mundial rapidamente. Que eso de que fixeran French Comuna bastante troll. E o peor de todo é que non me din eu conta de que tiña que terme aliado coa puta Rusia, tío. Ca URSS, perdón. En vez de poñerme a facer o tonto con Alemania, que non están facendo nada. Call to arms. Non está na guerra. Call all. Vale. Entón a miña idea é que estes señores me fagan todo o traballo. Logo xa os irei conquistando. Jódeme que me collan a URSS, pero bueno. Da igual, porque pa URSS téñome que ter aliado con xente igual, así que contra URSS directamente. Sen vaselina. Parece que están tirando bastante ben. Así que... Que claro, están lidiando unha guerra en todos os frentes. Entonces, fodido, ¿no? Pois eso. Search log, political effort. Vamos. Os bufos que me dá ser comunista son peores. Pero bueno. Agora que xa comezamos por esa vía, vamos a continuar. Esto pa body. Perfecto. Ale. Vale. E ahora que vamos facer é que ale 10.000, 100.000, un millón. Un milloncete de todo. E nada. A funcionar así. Vamos a meter organización, batería, armadura, príncipe de terror. Que é o Leningrado. Vale. Eu canto teño? 51, non é tanto. Pero somos moitos. Polonia ten demasiado. Polonia ten demasiado. Pero bueno, Polonia non vai sobrevivir. Así que non me preocupa demasiado. Vale. Canto vos queda de pouco? En canto caias ti. Se acabou. Acabouse a guerra. No máis guerra. Este está contra todo esto. Eu estou contra montes comunes aquí. Vale. Bueno. Comuna francesa. En Yugoslavia. Onde temos a Unión Nómada. Mongolia. Non estaba de enemigos xa. Xuraría que sí. Start. Non tes boa pinta, Unión Soviética. En serio, a Comuna Francesa ten aquí a capital. Un pouco raro. Bueno, dous. Aquí. Seis por aquí. E outros seis pa aquí. Estes 10. Vamos a meter. Vale. Carismático. Organización, infantería. Non lle podo meter máis a esto? Ok. Infantería. Prop. Guerrilla tamén. Infantería. Hechicería de momento. Hostia, fixéronse con Albania. Que putada, Italia, que pena. Pero bueno, se conseguides vos Yugoslavia, cóndevos máis agora. Pasando de esto. Temos cousas que facer. Iso que ocupades vos Finlandia. Que pa eso cobrades. Perfecto. Hostias. Pau, pau, pau. Dez. Qué putada, eh? Bueno, non vos vai durar moito. Porque sodes catro burros e xa vos estou reventando, así que... Hostia, Turquía parece que tuvo problemas ao final. Mira tú. Turquía. Bueno. Bueno, perfecto. Lisboa é nosa. Ok. Esto. Finlandia, por favor. Vale. Estaba pensando, canto máis tempo, non sei que. Ningún máis, vale. 62, vale. Un. Ah, que estás pillando moito desto. Bueno. Vale, e ahora, Polonia, que é o que me interesa. Que non colla nada. Vale. Teño 2000 e pico, tío. De puta madre. Por aquí. Vale. Vale. Ok. Ok. Isto non podo. E ahora así. Vale. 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 Pois a verdade é que están bastante fodidos, non poden coller nada. O que podía ser. Paseime xa. Vale. Edge command take all states. Vamos a ir collendo este así, pouquiño a pouquiño. Pois a Unión Soviética toda miña. Ten pinta. Mil. Jo, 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 jo. Todo meu. Todo meu. E ahora contratamos Cuba. Yunnan. Declarar guerra. Esto xa está bastante sentenciado. A ver se rematamos. A ver, é que tan tuvo que iba a facer, sabes? Pois non se rinde Tannu Tuva. Vale, xa se rendiu. E que iba a facer Tannu Tuva, sabes? Xinjiang. Os aliados. Que ricos. Vale, o que vou facer é o seguinte. Xa vamos ir acabando o stream, eh? De Hearts of Iron 4. Vale. O que vamos facer é o seguinte. Voume aliar con Yugoslavia e pegamos unha paliza a Italia. Tal cual o oídes, chavales. E a este vámoslo meter tamén na facción. E Bulgaria tamén na facción. Co cal a facción... A ver, vamos meter a na facción. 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 No, non queren facción estos. Ah, pois sí. Vamos a meter na facción. Estes queren facción. Luxo Luxemburgo. Quererán facción. Pois sí. Si queren facción, sí. The Asian Co-Prosperity Sphere. Hostias, non sei que fixen. Pero ahora estou en guerra contra este, seguro. Ah, pois non. Que eu non estou en guerra contra nadie, verdad? Bueno. Hostias. Suiza, tío. Suiza, Austria. Non sei, tío, non sei. Como vos pasades, non? Pobres chavales. Que os quería reventar eu. Pois nada. Vou esperar que Roma caia, tío. O sea, que Roma caia, que caia Italia. Me fan moita gracia que Suiza se esté reventando ahora mismo. Igualmente vídeos poquiños. Ah, vale, non é só Suiza, é Alemaña sobre todo. Vale. Vale. Xa me ten máis sentido eso. Entonces non sei quen se quedará ao final. Aí está. Pero están contra... Bueno. Suiza ten toda Italia, pero claro, Alemaña está contra Xapón. E Xapón contra quen está? Contra gran parte da miña esfera de influencia. Os aliados quero sacalos de aquí xa. Xa. Entón serán dos próximos que ataquen. A verdad. Os aliados teñen que desaparecer. Entonces atacareinos prontamente. Bueno, pois nada, pois vémonos ahora con Alemania.